que sei que lle gusta que as lea unha presentación tanto de Xosé Filgueira Valverde como do seu fillo Fernando Filgueira Iglesias, vale? Están atentos porque esta oportunidade é única. Bueno, o Centro de Campo Lomo, no seu afán de estender e dar a coñecer a súa realidade educativa e cultural, suma esas distintas actividades que se veñen celebrando para honrar ao homenaxeado este ano polo Día das Letras Galegas, Xosé Filgueira Valverde. Unha das figuras centrais do decorrer da vida cultural e literaria galega do século pasado, contando coa presenza desinteresada do seu fillo, Fernando Filgueira Iglesias, insigne doutor, xa retirado, pontevedrés e membro presidente do padroado da Fundación Filgueira Valverde. Queremos agradecerlle ao doutor Fernando Filgueira Iglesias o relatorio que nos vai ofrecer sobre o seu pai, dos estudos e do traballo que ten feito a prol da lingua galega e a cultura, na certeza de que ninguén mellor que el pode falarnos e darnos unha versión máis realista do seu pai, de Filgueira Valverde. Salientar por outra banda a satisfacción e a ledicia de que veña a nosa escola no convencemento de que esta celebración será un referente e cita señeira para toda a comunidade educativa, erixíndose como feito único e irrepetible, pois dificilmente vamos a contar co fillo dun homenaxeado no noso centro. Bueno, temos hoxe ante nós a alegría e o privilexio de contar con unha persoa de apasionantes sentimentos pola nosa cidade e amplio sentido de galegadidade, que logo de transitar polos lugares da emoción dará testimuña do extenso quefacer intelectual do vello profesor, porque a Xosé Filgueira Valverde chamaba o vello profesor, de xeito cariñoso, que nadie pense mal, ao longo de máis de 8 décadas. Bueno, pois xa os deixo con o seu fillo que nos vai a contar pois as cosas que fixo o seu pai, vale? Moitas gracias. Moitísimas gracias. Moitas gracias por esta presentación que me fan e moitas gracias por terme invitado a estar aquí. A realidade é que eu moito mérito non teño máis que ser fillo de Filgueira, que iso non é como ter unha carreira, é dicir, realmente ser fillo de Filgueira foi un acontecimento familiar que xa vos contarei. Pero a realidade é que me agrada moitísimo poder estar convosco porque vos sodes o futuro. É dicir, todo o mundo estáse sempre a preguntar polo futuro da lingua galega. Despois xa falaremos porque teño as miñas ideas sobre o chollo. En todo caso, falar dun pai nunca é moi doado, non? Porque dache un pouco de bochorno. A veces dices, que vou dicir eu do meu papá? Se te preguntan, que vas a dicir do teu papá? Pois, inevitablemente, te pos un pouco violento e non sabes moi ben por onde tens que empezar. O que sí hai que empezar, eu vin as vosas unidades didácticas que tendes aquí, que están moi traballadiñas. Realmente, vos sabedes moito sobre Filgueira. A veces os fillos sabemos menos da figura do noso pai en conxunto que os historiadores que estudian, que as persoas que publican unha biografía, porque, claro, eu perdínme moito tempo de estar ao lado do meu pai, porque de repente te vas á universidade ou te vas ao outro lado e te atopas. Vou poñer aquí un tema que xa vos contarei despois, porque eu teño un pouquiño un momento que vai. O tema é que eu son un pouquiño persiano, non sabes, que te enrollas un pouco, entonces podemos pasar a media de unha falante e iso pode ser peligroso. Bueno, meu pai, Filgueira, naceu nunha familia mixta, como todo o mundo é unha familia mixta, pero eu estou falando do fundamento lingüístico da familia. Miña avoa, Araceli, que é a señora que está aquí, esta era andaluza. E son entonces dese feito que meu pai dixo, miña lingua materna é o andaluz, ou sea, que falaba o castelán con acento andaluz. E meu avó, José María Filgueira, este era de Mourente. Mourente, xa sabedes todos onde está Mourente. Entonces era de Mourente e hai que poñelo nun contexto para que vos fagades unha idea. No tempo de que Filgueira era rapaz, non había televisión, non había radio, non había cine, casi non había luz eléctrica, e Pontevedra, todo co grande que tiña 140 números de teléfono, co cual xa vos dades unha idea de como era o chollo de ser rapaz naqueles tempos.
Pero había cousas ainda máis complexas. Por exemplo, hoxe todos tedes uns colegios preciosos, todos teñen un pabellón de deportes, todos os colegios teñen de todo. Cando Filgueira estudiou no instituto, só había un instituto en Pontevedra e outro en Vigo, co cual as posibilidades, como comprendedes, de que rapaces estudiaran o bacharelato eran relativamente cativas. É dicir, non había moitas posibilidades de que un estuvera nos 500 alumnos do Instituto de Pontevedra e nos 500 alumnos do Instituto de Vigo, e despois algún colexio aillado máis ou menos. Tamén, para que vos dades unha idea, daquela había a escola unitaria, estaban rapaces pequenos de 6 anos, rapaces de 10, rapaces de 12 e de 15, todos metidos na mesma aula. E o profesor tiña que dedicarle cada anaco de tempo aos distintos niveis que tiñan todos dentro da mesma clase. Pois imaginavos o que podedes aprender vos, estando todos no mesmo nivel, como se tuverades que estar explicando como falaban de outro nivel, ¿no? O sea que o tempo de Filgueira era un tempo totalmente distinto ao tempo que vivimos nós e que vivides vos, indudablemente, non? Nos xa empezamos a mellorar aquelo tempo. Entón, Filgueira, a principal característica foi que empezou moi cedo a facer cousas. Entón, dice, como un rapaz empeza aos 16 anos a publicar artículos no periódico, empeza aos 18 anos a facer os seus primeiros libros menos, que lle pasou realmente a este rapaz para que fora así? Entón, resulta que naquel tempo o que había era tertulias e visitas. Tertulias, xa sabedes o que son. É dicir, que se fala en unha pequena xuntanza, se falan de temas, e meu pai era levado polo seu pai tamén ás tertulias dos seus amigos. E tuvo a sorte de atoparse con unha xente con moito coco, non? Moi lista, e que nas tertulias estas lle espallaban un montón de coñecementos que él iba absorbendo dunha maneira moi importante. Si queres pasar. Entonces aí, estas son as fotos que tenes aí na unidade didáctica, pero o crego que está no medio, este crego do medio, este era un xesuita portugués expulsado de Portugal, que non quixeron ter máis xesuitas durante unha época, que viñeron para Pontevedra, e este lle enseñou a Filgueira a ler con un método de lectura rápida, que tamén vos vou decir que meu pai posiblemente non cree que fora bo, porque él a nós non nos lo enseñou. Que él era capaz de ver unha página, e xa estaba, e xa estaba. De tal feito que, cando foi maior, un día un señor deulle un papel na rúa e di, mire, don José, voulle presentar no Concello este papel. Me foi, mirou, e lle dixo, non pode ser. Isto non pode ser. E lle dixo, o señor, home, don José, levoume tempo a facer a instancia, que lle chaman os papeles estes, que se presentan no Concello, se chaman unha instancia. Levoume moito tempo a facer a instancia, e usted nin maleo. E dixo, o pai, non, su instancia di, esto e esto. Ai, perdón, eu non sabía que usted leía tan rápido. E dicía un amigo, moi amigo, Sánchez Cantón, despois o veredes, e decía, Fernando, inda cosa ibas facer non o fagas diante de xente porque esa capacidade que tedes de ler a xente non o cree e podes quedar moi mal. Entón, desa capacidade de ler que me enseñou o pai Lixier, desa venlle a capacidade que tiña el e a habilidade de ler os libros. Despois, o que ocurriu foi que el tiña un contexto, un contexto familiar e social moi importante. O de arriba do outro lado, este é o seu padriño, que era o médico Ballina, o que ten esa avenida cando se entra en Pontevedra por Redes, que pone a avenida del médico Ballina. Pois esta avenida del médico Ballina era por este home, que era médico tamén, como meu avó, e que era seu padriño, e que era un home moi interesado en as cousas antiguas, en os libros antiguos. O do Baliño do Baixo, que este da cara da dereita, este é o Castro San Pedro. Este é o que tiña os xardíns que lle deron o nome aos xardíns que hai onde está a Fonte da Ferrería. Bueno, pois este veciño, que era abogado, este montara unha asociación de veciños para impedir que se derrubaran as ruínas de Santo Domingo. Vos decatades en frente ao Concello. Pois esa ruína tamén xa derrubaran a muralla de Pontevedra
que para expandir o Concello e facer o outro lado e todo isto, que se fixo a Alameda por o arquitecto aqueles esmeros que lle cabía unha expansión de Pontevedra na cabeza, non? Pois resulta que ese señor despois tamén querían derrubar as ruínas de Santo Domingo, que é do pouco gótico que había en Pontevedra. Bueno, estaba San Francisco, estaba a Santa Clara, que tiñan os arcetes góticos, pero querían derrubar tamén as ruínas de Santo Domingo. Entón se montou unha asociación de veciños para impedir que derrubaran as ruínas de Santo Domingo, e de aí naceu o que se chamou a Sociedade Arqueolóxica. E este home xuntaba moito papel antigo non era papel de vello, dese de reciclar, non, eran documentos antigos, xuntaba escudos que había nas casas que se derrubaban e os levaban para as ruínas de Santo Domingo, e foi o que fixo o Sermolo do Museo de Pontevedra, que é unha das grandes obras que fixo Filipe. E despois arriba está unha persoa que algún día vos xa lle deron as letras galegas fai moitos anos. Este señor se chamaba Antonio Lousada Diegues, e este foi profesor dele, e tocoulle de tutor no terceiro curso. Era un profesor de filosofía, e este home cabíalle na cabeza o diseño de todo o que foi o nacionalismo galego, é dicir, todo o que foi a volver a pensar en Galicia como a patria de moita xente e como a realidade, unha realidade social, non? E este home facía na súa casa unhas xuntanzas de alumnos e lles iba enseñando cousas, e lles fixo o diseño que despois lle levou a facer cando chegaron a Santiago, a facer o Seminario de Estudios Galegos, que eu penso que é unha das grandes obras de Figueira. E despois abaixo está Castelao, que xa o coñecedes todos, que foi profesor de dibuixo xunto con Lousada Diegues, e estes dous de aquí son Iglesias Vilarelle, que ten unha calle aquí arriba, a calle de Iglesias Vilarelle, que foi o que fundou a Polifónica, era moi amigo del, e lle axudou moito, e este era Sánchez Cantón, que tamén era de Pontevedra, os dous estes eran 15 anos máis vellos que ele. Pero Sánchez Cantón chegou a ser director do Museo do Prado, é dicir, o museo máis importante de España e un dos máis importantes do mundo, que está en Madrid, chaman de Prado. Chegou a ser director de varias academias e realmente era un home moi importante, e o que fixo Filgueira no museo o fixo moito o albeiro do que foi este Sánchez Cantón, que é o que leva o nome o instituto que tendes aquí hoxe. Entón, agora xa sabedes como foi o contexto dese Filgueira e o que pasou. Realmente Filgueira, aquí nos saltamos, porque isto xa eu expliquei, entón Filgueira, unha das cousas con que estivo máis contento foi con ser profesor. Ora, el estudiou Dereito, como pon na solidariedade de Miguel de Setembro de 34, estudiou Dereito de Santiago, acabou con 21 anos con premio extraordinario, e despois estudiou, se examinou de Filosofía e Letras en Zaragoza, porque daquela non se podían facer na mesma universidade dúas carreiras. Entón, facías nun campus unha carreira e no outro campus tiñas que facer a outra. Por que foi a Zaragoza? Pois eu entendo que o profesor que levaba a literatura en Santiago debía ter un amigo en Zaragoza e lle dixo vai a Zaragoza, porque non ten explicación ninguna que aparecer a Filgueira en Zaragoza cando podía ter ido a Madrid, que estaba máis perto e tiña mellor comunicación, porque Zaragoza era un desastre de comunicación. Pero de todos xeitos non temos claro iso. O que sí temos claro é este é o Seminario de Estudios Galegos, que é o estudio de 16 anos, e seguindo o esquema de Lousada Diegues, foron ao Castro de Outoño, que era onde veraneaba, pasaba os veráns na casa da familia Rosalía de Castro. Entón foron ali e acordaron entre eles facer o Seminario de Estudios Galegos. Inmediatamente lle presentaron aos dous señores do medio do pelo blanco e do seu sombreiro, que eran Cabeza de León e Cotarelo, que eran profesores da universidade, que asumiron o chollo aquel e decidiron colaborar, e o seminario chegou a ter un nivel importante. Eles fixeron un dicionario de galego castelán, que tiña 16.000 entradas, ou sea, 16.000 palabras, que son moitas, e despois intentaron facer unha normativización da lingua. Normativización da lingua quer decir como se fora unha gramática que fora para todos. Pero eso non callou. Despois callou a Filgueira cando foi conselleiro. Pero eso
Entonces, el non exerceu, isto é unha xeira do seminario, e o primeiro seminario de Filgueira, que tamén tendes aí, isto para nós é moi importante, porque a Filgueira gana as oposicións de catedrático do Instituto de Lengua Española e Literatura e vai a vivir a Lugo. E en Lugo coñeceu a nosa nai e fundou a familia Filgueira Iglesias. E ali estamos os 5 fillos que tuvo Filgueira, eu son o único que é home, e as demais son 4 rapazas. Realmente traballou en Lugo durante todo o tempo del 37 ao 39, me parece que foi. Ao 39 naceu miña irmán e eu nací no 40. Entón, veu para Pontevedra e se puxo, levaba xa a Secretaría do Museo e levaba a dirección, o que foi Secretaría de Estudios e dirección do Instituto de Pontevedra, que polo que tuvo, si queredes, máis solo. E se a mí realmente me preguntade que é o galego máis, que lle gustaba máis, eu estou absolutamente convencido que o que máis lle gustaba era ser profesor, porque realmente a cátedra lle gustaba moito e lle gustaba moitísimo, creo eu, o labor de director de centro, porque o director daquel tempo, o que vos decía ao principio, o Instituto de Pontevedra acababa un nivel que hoxe, se vos lo contan, que bueno, eso tamén o temos nós, pero es que daquela non o tiñamos ningún, non o tiña ninguén. Entonces, pois había coro, había moito deporte, porque aí foi onde se veo as contradiccións. Filgueira, por exemplo, non sabía andar en bicicleta. Filgueira non sabía nadar. Filgueira non fora un rapaz que fixera deporte. E conforme chegou ao instituto, o deporte era o máis importante. Porque partía da base que o rapaz que facía deporte tamén normalizaba a mente, comprendedes? Entonces, ti podías faltar unha clase de literatura con Filgueira. A hora de gimnasia, eso non podías faltar. Ou estaba moi ben xustificada, ou ti tiñas que facer a gimnasia, como Dios manda. Pois tiñan coro, tiñan moitas excursións, tiñan un laboratorio de química, tiñan un laboratorio de física, tiñan un laboratorio de ciencia natural e magnífico, porque o Filgueira sempre tuvo moi bons colaboradores. É dicir, que sempre lle gustou, sempre acabou xente que apoiaba e que lle axudaba a traballar, porque no instituto tuvo un claustro de profesores estupendo como os vosos, e despois tuvo no museo a García Ley, que lle facía moitísimo traballo. No museo traballaba moitísima xente naquele tempo, traballaba moito. O García Ley era o secretario que lle facía moitísimo traballo. Entón, sempre onde estuvo, tuvo moi bons colaboradores. E moi boa xente que seguiron co SOR, tanto co Consello da Cultura como co Seminario de Estudios Galegos e o Instituto para el Sarmiento de Estudios Galegos, que é un pouco complicado de explicar, e despois, si queres falamos, despois tuvo unha faceta política en la que foi alcalde de Pontevedra durante 9 anos. Realmente fixo tamén un labor bastante encomiable, aquelo era o concurso de Mallos, no que vales vos bastante o Museo de Pontevedra e o patronato do Museo de Pontevedra, donde el botou moitísimo tempo. Nos na casa decimos que o Museo de Pontevedra é o 6º fillo de Filgueira. E aquí tendes a cronoloxía política. A verdade é que desde moi novo empezou a defender o galego e entonces estábamos pensando a obra que el fixo e que foi moi importante de defensa do galego. Os quería decir que el pensaba que o galego era o espírito do povo, comprendedes? Si nós somos galegos porque falamos galego, senón seríamos como calquera, non? Entonces, a importancia de falar galego é moi grande, porque se perde o idioma, perdese a noción de patria. Decía Celso Emilio Ferreiro que se o noso povo morre, quedamos sin patria, entendedes? Entonces, a realidade é que vos estades acabando uns conocimientos de gramática, un vocabulario de galego importantísimo. Entonces, ningún presidente da Xunta
ningún político nos vai a obligar a cada quen a falar en algo. Eu falo o que me peta. Por lo tanto, a decisión, claro, a decisión de falar o idioma galego nunca dependerá dun sistema político. Vai depender dun compromiso de cada quen de vos no patio. É dicir, co que sabedes de galego, tendes que poder falalo inmediatamente, de falalo a tío. Entón, é un compromiso individual. É dicir, a uso da lingua galega é un compromiso individual de cada rapaz, de cada persoa, porque se o galego está moi baseado en que teñas un avó que fala galego, que teus tíos que vivan o mellor nunha zona rural conserva mellor o galego que na vila, eso está claro, pero suponte que se falta teu avó, perdes con quen tens que falar. E iso, para o idioma e para o país, é moi que eu me gusta repetir que o compromiso coa lingua galega é un compromiso individual de cada quen. Ben, agora estou, se queres, pasemos outra. Estas son unhas obras que fixo, que xa tendes aí fora, fixo 2.135 libros ou publicacións, o sea, máis artículos que outra cousa, e 2.300 e pico, case 400 conferencias. Realmente foi un home que lle dedicou a vida a ese tipo de traballo. El traballaba moito, el traballaba na casa, el traballaba no museo, el traballaba no instituto. E a veces no concello. Pasamos ao seguinte, estas son as obras que atendes aí, que xa os conocedes, e lle deron moitísimos premios en vida. Filgueira decía que era unha das persoas máis queridas de Galicia. Lle deron o premio Tero Pelayo Lugo das Capas de Diputacións, lle deron a medalla de ouro da cidade, a medalla de ouro da provincia, nombraron un fillo predilecto, é dicir, tuvo moitos agasallos en vida e se sentiu francamente agradecido por todos eles. E así foi un pouco o que eu podo decir de Filgueira, que non quería falarvos máis de 20 minutos, estamos dentro do tempo. Entón, agora, se vos parece ben, colledes me facedes algunhas preguntas, se tendes algunha pregunta que parece. Cal era o método de Filgueira para ler Rápido. Pois parece como que as frases sempre están feitas dunha forma gramatical, entón, se lees un pouco, leías así ensesgado, te decatas do que estás lendo e te decatas en parte do sentido de toda a páxina, non? E despois, se é que iso te interesa ou veis que tens que volves atrás. Eu creo que para mí, por exemplo, que son de unha inteligencia normal, non debía valer, porque senón o meu pai me hubiera enseñado, eu hubiera aflorado moito tempo. Cando non me enseñou, debeu ser polaco. Iso está claro. de que era o personaxe histórico que máis chamou a atención ao seu pai ou cal prestou máis atención aos seus estudos? Iso está moi ben. Pois eu creo que o que máis me interesou foi a literatura medieval, non? Que ele era unha autoridade en literatura medieval e fixo a tese doctoral sobre literatura medieval, sobre a cantidad central. Alfonso X el Sabio, que foi rei no século XIII, pois fijarmos como era de importante o galego, que se rezaba en galego. O rei lle rezaba a Nai de Deus, a Virgen María, que eran católicos, creían en isto, e lle rezaban en galego. Tú imagínate, para que un rei lle rece a Nai de Deus, do seu Deus, en galego, realmente o galego tiña que ser unha lingua moi importante. Sabedes que contemporánea ou un pouquinho máis bella que o que é o castelano. Es decir, que naceu primeiro o galego como tradición do latín antes que o castelano. Entonces, esa realidad foi o que lle interesou. E sabes algo que lle interesou por o meu pai? Foi o padre Sarmiento. O padre Sarmiento foi un valedor do padre Sarmiento que eu creo que fora discípulo do padre Quijó aquí en Lérez e que estudiaba moitísimo e escribía moitísimo, pero non publicou nada.
É dicir, o padre Sarmiento publicou moi pouquinho, publicou un discurso defendendo a Feijóo de un problema e pouco máis. É dicir, que a obra de Sarmiento, que son miles de folios, estaba toda guardada en libros. Meu pai, en parte, dedicouse a resucitar cousas do padre Sarmiento, quero dicir, a colleres e dicir, o Sarmiento dixo tal cousa, Sarmiento dixo tal outra. Era un hombre con unha visión espectacular. Sarmiento foi o primeiro editor, non foi o primeiro, porque é moi curioso, pero fixo un dos primeiros diccionarios de galego. E Sarmiento opinaba que os rapaces tiñan que ser escolarizados en lingua materna, é dicir, un rapaz que falara galego na súa casa tiña que ir á escola primaria en galego. E esa mesma tesis apoiou un pai nas Cortes Españolas no ano 1970, nombrando ao padre Sarmiento como originario desa clase. O sea que Sarmiento tamén era un autor ao que tiña moita letra. Que impulsou a Filgueira Valverde de cando era membro da Real Academia Galega a volver a aprender para ser profesor? Porque... Home, el como fixera dereito e literatura, non? El cantouse toda a literatura. Como decía un refrán, o profesor ten que vivir do que lle pagan por enseñar. E se non tes unha plaza de profesor, prácticamente non podes enseñar. E vivir da literatura non creativa, sin ter un sueldo fijo, non é fácil. Entón, é opositou a catedrático para ter un posto de traballo onde poder a enseñar. Esa foi a realidade. Verdadeiramente xa te digo que a él lle gustaba moito eso do ensino. Na súa casa ou en familia, como era coñecido o profesor Filgueira? Xosé, Fernando ou Xosé Fernando? Meu avó se chamaba José María e todo o mundo lle chamaba Don José. Meu pai se chamaba José Fernando e na casa chamabanlle José Fernando, pero na rúa todo o mundo lle chamaba Don José. Agás, aqueles que eran moi amigos e o conheceran de neno, que lle chamaban Fernando. Eu a primeira vez que escoitei a alguén chamado Fernando foi a un dono dun hotel que había en Tui, no centro de Tui, que fomos ali e lle digo, oye, Fernando. E eu nunca lle escoitara a ninguén chamar de Fernando, todo o mundo lle chamaba José ou José Fernando. E realmente é como a mí me chamaban Fernando. Na casa me chamaban toda a vida Fernando. Pois, vamos a ver. Como eu son o familiar, a min vai me parecer moi ben que lle dean o nome. Tamén é ben certo que o sexto edificio tamén é un nome. Tamén por outra banda, Castelao tamén foi unha persoa que estuvo nos primeiros tempos, igual que el da patronato do museo. A toda a obra de Castelao, a maioría da obra, non sendo algunha pintura de óleo e tal, moita obra de Castelao está metida no museo. Por tanto, eu, se lle dan, quedo encantado da vida, se lle poñen o nome. E se non lle ponen, tamén. Porque... mellor que lle poñan Xosé Filgueira Valverde que Louzán, por exemplo. Que é? Que Louzán. Que Louzán. Sí, eso indudablemente, non sabes? Pero hasta llegaron unha rúa aquí en Pontevedra, en vida. Que o día que inauguraban a rúa, cando ele era alcalde, puxera na ordenanza municipal, é dicir, nas veces que elixe o Concello, que no reglamento do Concello puxera que non se le podía poñer unha calle a ninguén que vivira. Porque é moi triste que che quiten a calle, comprende? De repente se poñen unha calle e de repente che quitan, porque xa non estás de moda. Home, eso doi moito. E entón, para quitar eso, cando ele era alcalde,
dictou unha norma de que nunca lle deran unha calle a un vivo, así se lle quitaban, non se entraba. Entonces, o alcalde Pedrosa, para darlle a él, porque era o bello profesor e porque tiña moita lei e Pontevedra o quería muitísimo, entonces cambiou esa norma para poderlle dar en vida. A verdade é que o día que lle deron non estaba en Pontevedra, o día que lle abriron, que lle puxeron a placa da calle, non estaba en Pontevedra e non poden estar. Pero sí, agradeceu moito, porque claro, que te poñan unha calle en vida é unha agasallo enorme. Cal foi a obra máis vendida de Xosé Pérez? Vendida. Eu supoño, o sea, a lírica medieval se interesa pouca xente por ela, non? É dicir, non é unha literatura de masas. E o que fixo é que se vendeu bastante, se venderon bastantes exemplares versus se espallou bastante, foi os Adrais. Adral era un artículo que escribía él nunha última plana do Faro de Vigo unha vez por semana, máis ou menos. Adral é o adro da iglesia, non? Onde está a iglesia, ao redor da iglesia se chama Adral, que é onde a xente, despois da misa da parroquial, se para a falar. Entonces, os adrales son a escolma de artigos soltos que teñen unha páxina e media, 2 páxinas e media, o sea que non son unha novela, e son moi divulgativos. E deses fixo 9 tomos. É dicir, aí están recollidos 800 e pico exemplares. Agora, co Año das Letras Galegas, sacou a voz tamén un que ten 30 que non estaban publicados nos Adrais, da Voz de Galicia, que publicara na Voz de Galicia. Facer escolma deses artículos é bastante interesante porque enseñan moito e cansan pouco, non sabes? Porque como son breves, e despois o dos nenos, que é o seu primeiro libro dos 18 anos, ese libriño a xente pensaba ou pensa que son contos para nenos. A realidade é que non son contos para nenos. Eu cando os leo quedame así un remorso triste, non sabes? E é que eu penso que nos anos 20 as diferencias sociales, o mal que vivía alguna xente, o problema dos foros na aldea, que iso algún día xa vos lo explicarán, a terra non era dos labregos, o labrego traballaba a terra dun señor que vivía en Madrid, ou dun señor que vivía en Villa García de Arousa e nunca iba pola finca, e tiña que pagarlle ou ver a colleita ou non ver a colleita, tiña que pagarlle un foro que se chamaba, que era darlle unha serie de cousas. Entón a xente non estaba contenta. O sea, realmente naquele tempo non se vivía feliz. Se vivía, pero non se vivía feliz. E ao non vivirse feliz, os contos de Figueira teñen un certo couso a cero, non sabes? Non son contos para la paz. Despois fixo outra edición en que engadiu os nomeandeiros, que se chama Quintana Viva, que está ben. Pero literatura, como tal novela, só fixo dúas cousas pequenas. E fixo obra de teatro román, que esa é moi interesante, hai que ler o prólogo, que é moi importante o prólogo, porque explica porque ele filmou unha con outro nome, non lle puso o seu nome, puso o nome de Xan Acuña, que era un pseudónimo. Se chama pseudónimo cando un autor non firma co nome dele, con un nome calquera. Entón, nós pensamos que non había escrito ele. Despois, cando fomos mellores, nos enteramos deso. Pero a imprimiron, a edición saliu no ano 36, en maio, en xullo de 36 empezou a guerra, o golpe de Estado que esnaquizou con todo o tema do seminario e con todo parte do nacionalismo galego hasta moi tarde, e entonces ese libro nunca se repartiu. O sea, realmente quedou alá na casa e despois un día entrou un ladrón e non o roubou. E non sabemos onde foi a parar, pero a realidade é que nunca se repartiu o alconar, este que é a obra de teatro nunca se repartiu. Como se convivía con unha persoa tan importante? Pois moi ben, realmente moi ben. Nós teníamos unha casa grande que tiña horta, entón os rapaces xa non podíamos, por exemplo, no piso de arriba, que era de madeira, e cando corrida, pois abaneaba un pouco, non sabes, como as casas antiguas. Entón, meu pai tiña o despacho debaixo do pasillo de arriba, non? De las habitacións de arriba. Como botaras unha pelota, rapidamente tiñas unha bronca. Había que andar con certo cuidado de respetar os silencios. E despois comíamos sempre xuntos e ceábamos xuntos, eso sempre. E despois ele traballaba moito na casa,
o cual había unha certa omnipresencia, pero despois tiñamos a sorte de que, ou tiña él, a sorte de que tiña unha muller que eu chamo Cortiza, que iso vou explicar. Cando un busca compañeiro, hai dúas posibilidades, de que se tope un compañeiro ou compañeira Cortiza, quere decir corcho, que te axude a flotar polo río da vida, e hai outras persoas que son chungo. Entón te afunden no río da vida, e nós tuvemos a sorte de que miña nai era Cortiza, o sea, miña nai era corcho e axudaba a flotar. Estaba omnipresente e sempre decía, que yo digo papá, e como dixía que yo digo papá, xa as cousas cambiaban rapidamente. E había un revulsivo, e despois meu pai tiña a teima de que tiña un libro verde. E como te desmadraras un pouco, mira que vas para o libro verde. Todos andábamos máis dereitos como una mona, porque como te contaran no libro verde, ao mellor quedabas sin reyes ou sin cousa, e andábamos con certo cuidado. Se convivía ben. A casa vosa sigue en pé na avenida... Sigue en pé, ali en Arzobispo Malvar, pero resultou que por unha serie de circunstancias, eu ali non teño nada, pero por unha serie de circunstancias miñas irmás non a poden seguir habitando, como dentro ten a Torre de Gelmírez, hai problemas con patrimonio para facerlle unha reparación a fondo e están nesa liorta da reparación por un momento de tempo. Tratábamos de os que de aos del pai. Non tratábamos de tú e con moita familiaridade, realmente con moita familiaridade. Andamos. Con usted en casa, que comportamento tiña? Era máis gruñón, máis... Non, gruñón non era, non. Era ao meu pai, mira, para que te pagas unha idea. Eu iba para a literatura. Todo o bachiller o fixen para a literatura. Eu creo que ele estaba ilusionado con que eu fixera literatura. Pois, un día cheguei e dixe, bueno, mira, arrepioume un pouco de facer literatura porque nunca iba a chegar ao nivel que tiña ele, entendes? Se facía un algo, iban a decir, mira o que lle fixo o seu pai. E se o facía mal, mira o que lle deixou fazer o seu pai. O cual iba a estar sempre en contradicción, me entendes? Entón, dixe, mira, en vez de literatura vou a facer medicina. E me dixo, moi ben, pois vouche buscar un profesor de matemáticas, porque como eu fora de letras non tiña matemáticas. Desde cuarto a sétimo non tiña matemáticas. Me puxo un profesor de matemáticas e alá fun para medicina, foi ben, pero non me importou. Outro día dixo, ofreceronme ir para Santiago, e todos empezamos na casa. Como para Santiago? Pero ti que pensas? E como vamos ir para Santiago? Temos a horta, temos a finca, temos os amigos aquí, vamos aquí a escola. Como vamos ir para Santiago? Bueno, pois se non queredes ir para Santiago, non vamos. Como que non vamos? Por outra banda pensa, como o papá vai a someter ao xuicio de 5 cativos si queren ou non queren ir para a Universidade de Santiago? Non queren. O sea que era un home liberal, católico, pero moi liberal. Cal é o libro que máis che gusta do teu pai? Pois eu penso que os Adrais. Aunque o máis importante que fixo, xa vos falei, foi a tesi doutoral na literatura medieval. A parte da literatura medieval, unha enciclopedia que se fixo sobre literatura que se opuso no mundo da literatura hispana, non? Eso foi moi importante. De onde é que surgiu ese interese por a literatura galega para pasarse tantas horas na biblioteca do seu país? Pois eu creo que empezou pola figura do padriño e pola figura de los araldinos. Foi o ambiente familiar. Se o padriño, o sea, marido de súa madriña, publicara a primeira tesis doctoral que se fixo sobre Rosalía de Castro. E a ler lle caeu na man aos 10 anos. O sea, que xa empezou a ler poemas de Rosalía aos 10 anos. Claro, que era un adiantado ao seu tempo normal. Non é normal que un rapaz de 10 anos eu empecé a ler poemas, pois mellor con 14, me entendes? Ele levaba 4 anos antes. Quen lea a Rosalía queda prendado. Queda prendado, eso é, quen lee con calma a Rosalía... O ler os clásicos dá moito xogo. Se te lees a Rosalía ou se te lees a Cabanillas, por exemplo, ten uns poemas preciosos, con un léxico, aprendes palabras aí, porque cando leades en galego hai que levar un lápiz e poner unha raya e unha alarma para ir a buscar a palabra, porque no contexto entendes, pero se non a deprendes, nunca empregarás.
é un tema. Pero eles non len poemas hasta que se empezarán a moriscar. Ah, no, pues tamén cada niña ten poemas da por mundo. ¿Cantos familiares de Figueira Valverde siguen vivos? Ah, moito, porque... Claro, a familia Figueira como tal Figueira solo son o primeiro e o último irmán, non? As outras eran nenas ou mulleres e entón perderon o apelido. Pero os Quinteiros, Freixeiros, San Martín, os Palmás, os Aval, de Mourente, a xente que era de Mourente, os Martínez de aquí de Pontevedra, algunos Martínez, os de la Sota, que estaba casado con unha Martínez, todos os lindos son parientes de aqueles Figueira Martínez que houbera. Entonces, parientes tenemos moitos. Directos así, ten fillos, netos e bisnetos. A ver, Eva. Pepe. Vosa pai ensinaba os libros A nós, sí. antes de publicarlos. Eso casi non ocorreu nunca. Casi non ocorreu nunca. Algún sí, unha vez presentara para a literatura medieval a enciclopedia esa, eso sí o ensinou, eran 3 tomos mecanografiados que lo presentó ao concurso, e realmente ese sí o ensinou. Pero senón, habitualmente mandaba ao soprero e cando chegaba, si che daba uno. A veces se dedicaba con certa nostalgia, cando eu estaba no estranxeiro, pois me mandaba con fonda lembranza e tal, ou cando che daba un e non lle comentabas, ao seguinte che dedicaba que non teñen tempo para ler as obras dun vello, eso me puxo unha vez, que foi como se me dera unha labazada. Labazadas daba poucas, a mí unha vez deu-me unha, pero como non me explicou por que me daba, pois quedei así, e tardei un montón de tempo en enterar por que madera. E cando me enterei, dixen eu, home, se me hubiera explicado por que me daba, pois hubiera aprendido antes o chollo, me entendes? Sí. A ver, Pepe, Anso, despois Eva, vale? E Martín tamén. E Martín tamén. Ti lías os libros de tu padre, os artículos, e lías as súas conferencias. As que podía, sí, porque sabes o que pasa? Que cando nas familias, cando ti te vas para a universidade, xa deixas de estar no eiro familiar e tes menos tempo. De repente te marchas ao estranxeiro, estás 5 anos no estranxeiro, te perdiches 5 anos. Non? Eu na universidade en que estuve, que estaba un pouco máis longe que Santiago, estudiei catalán en Santiago, o resto en Navarra, e Navarra só non viña Semana Santa. Nadal, o mellor o San Xosé algún día facías un alto stop daquela, pero a realidade é que viñas menos. Entón perdíme moito da vida de conferencias e isto. Despois, traballando como traballábamos na consulta, pois non era fácil acompañar as conferencias. Moitas veces non podíamos ir con eles. Eva. Anxo, perdón. Eva e Martín. Como é lógico, tamén me gustaría moito. Se pasaba bastantes horas lendo. Primeiro na investigación. Perdón, repite a pregunta todo, por favor. Que como lógico que tamén lle gustaría moitísimo ler. Sí, leía moito, moito. Como vos contei a lectura rápida, e despois, cando investigas, pois tens que ler moitos documentos. Era tan curioso, non sei se me alongo moito, era tan curioso que unha vez en Lugo, lendo un documento que era a copia dun mapa romano que fora do Conde de Lemos, pola parte de atrás do mapa estaba escrito un vocabulario de galego escrito por o bachiller Olea, que se chamou, que era de Zamora e que viñera a servir o Conde de Lemos a Monforte. E entonces este señor se estaba facendo un diccionario de palabras galegas por la parte de atrás do mapa de Ptolomeo. E el mirou o mapa, mirou por detrás e dice, caramba, isto é un vocabulario de galego. E adiantou a primeira recollida de verbas galegas de Sarmiento a Olea, que vivira 200 anos antes que Sarmiento. O sea, que era de andar sempre co rabo aberto a ver do que se enteraba. Esa é unha anécdota curiosa. Difícil de pensar. Eva. Como se sentía uno saber
Como? Como se sentía? Como se sentía ao saber que o seu pai era profesor? Os fillos. Pois a verdade, en un momento dado, en Pontevedra era moito rapaces, nos tiñamos que andar bastante polo derecho, entende? Non podíamos facer gamberradas, o sea, meu pai tiña tamén o Tribunal de Menores, o Tribunal de Menores tiña xente na rúa que fiscalizaba se os nenos iban a películas para maiores e todas esas cousas, e entonces andábamos polo derecho. Meu pai, como director do instituto, era bastante concreto, diría eu, non autoritario, non, pero había que ir pola línea. Un día, en terceiro de bacharelato, a un de nós tirou a libreta así desde a tribuna, atrás, e dixo: Filgueira, vai para casa, está suspenso hasta setembro. O que lle tocou choraba e marchou, chegou a casa e lle contou a miña nai. Porque miña nai montou unha pirula que non te das unha idea. E dicía que como se iba a suspender un alumno en febreiro, que o alumno se suspende en xuño, pero non en febreiro. E entonces o pai lle dixo: non, María Teresa, que non vai dar acabado o nivel de gramática e me está retrasando toda a clase, está suspenso. E asunto terminado. Entonces, cando se suspendeu o fillo do director, non te das unha idea de como andaba todo o instituto de riquiño, me entendes? Porque se lle acaba pura o fillo do director, pois eso é moi importante. O sea que realmente nós estábamos conscientes de que teníamos un pai moi especial e que había que respetar os seus silencios, os seus... Martín. Que era de Martín? Martín. Na casa falaba de galego e castelán. Non, bueno, na casa falábamos de todo, pero vouche contar. Miña nai non falaba galego, porque súa nai era de Valladolid. O sea que esa mistura de linguas, a miña nai non falaba galego. E o non falaba galego, miña nai, eso complicaba bastante as cousas. Entón, meu pai nos falaba en galego e, sobre todo, nos induciu moito ao galego. A literatura galega e a lectura galega. De aí salimos nós coas ideas que temos, non? Pero realmente a lingua da casa en aquel tempo foi o castelán. Bueno, nada, si eso rematamos. Vai a tocar o timbre.